Moi bo día a todas e a todos, benvidos a esta terceira edición de Lalín con Gusto. Estou aquí para presentar os cociñeiros e as cociñeiras desta edición e, en primeiro lugar, nos toca agora mesmo ver disfrutar con unhas maridaxes de café. Por unha banda, voulles a presentar a Xan Martínez de Café a Lareira. Xan, se és tan amable, xa podes saír para empezar co teu plato. Aquí o ven, aquí o ven. E estará acompañando a Xan, farán parella nestas maridaxes con café, con Ana Buján, do restaurante Agarimo. Ana, moi bo día. Perdón, do restaurante asturiano, non, do restaurante asturiano, perdón. Xan, que nos ides a preparar hoxe? Pois é o café, evidentemente, pero, bueno, non só o café, faremos algún combinado de café, tanto frío como quente, e tamén serviremos unha variedade nova de café que está empezando a estar moi de moda, que é o cold brew, que é café infusionado en frío. E Ana, ti que nos tes preparado? Pois vamos facer unha cuajada de queixo e de segundo vamos facer un bizcocho para maiores e para pequenos. O de maiores vai feita con ginebra daqui e o de pequenos sin nada alcohol, castigados. O de pequenos sin nada, pois o mellor empezar, a máis que mellor empezar a mañá con un pouquiño de café e unha sobremesa, un postre. Así que os deixamos xa con Xan Martínez de A Lareira e Ana Buján do Asturiano. Un forte aplauso. Bueno, bons días a todos. Este ano é un ano un pouco especial, porque este ano é o primeiro ano que temos unha temática para traballar, e que son os lácteos. Estamos nunha zona gandeira, no que somos unha das zonas con máis cabezas de gando de todo Galicia, e incluso de España. Entonces tamén é como para unha posta en valor do noso produto, de toda a xente que traballa, que todos os que estamos aquí seguro que estamos relacionados con algunha persoa que se dedica á gandeiría. E tamén un pouco tamén por nós, os que nos dedicamos ao café, que é unha das nosas materias primas. Dadevos conta que tanto en calquer negocio de café, un 80% dos cafés que servimos son con leite. É un produto que temos que ter moi en conta, porque é un produto que empregamos a diario en altas cantidades. É un produto delicado, por suposto, sobre todo se traballa con leites pasteurizadas, que aquí imos empregar hoxe, que son leites máis delicadas, pero tamén temos moitísimo máis sabor, un sabor moitísimo máis potente, moita máis densidade, moito máis corpo, danos un sabor moito máis rico. Pero, bueno, o primeiro que imos facer hoxe vai ser un irlandés. Sabedes o que é un café irlandés? Sí? Sabedes os ingredientes dun café irlandés? Sí? Sonou moi convincente, sí, sí. Bueno, pois, gracias, Edi. Un aplauso para Edi, que tamén están atrás no backstage axudando. E Jenny e Guille, que tamén están servindo. Bueno, o irlandés é un combinado dos máis típicos e dos máis antigos que hai dentro dos combinados con café. É un combinado que leva whisky irlandés. Normalmente emprégase o Jameson, que é un whisky quizáis un pelín máis doce co resto dos whiskys, por eso tamén vai axudar moito no sabor do combinado. Vai aportar un certo dulzor. Leva nata líquida, e eu normalmente botolle noz moscada, que dalle un certo toque diferente. Entón, a historia do irlandés é un tanto curiosa, é moi sinxela. Basicamente, salían dun avión con moito frío, alá polos anos 50, e un camarero do aeroporto empezou a crear este combinado. Botou whisky, e foi en Irlanda, por certo, daí o de whisky irlandés. Whisky, café e nata, e dai saliu o combinado do café irlandés. E, bueno, imos a preparar para que vexades como se fai. Bueno, ten alcohol. Para os pequenos, igual é mellor que non.
Bueno, o whisky irlandés, eu xa teño aquí preparado e quente, para non poñernos. É moi importante ter o whisky con azúcar, un whisky quente sen chegar a queimalo, que moitas hai unha moda que máis ben é española, o de queimar o whisky, non se debe nunca queimar, é simplemente whisky e azúcar derretido. Serían os únicos ingredientes que levaría o de whisky, de alcohol. Entonces, agregaríamos o whisky, de todos os xeitos, aínda que leva alcohol non leva moita cantidade. Bueno, como falábamos antes, tamén leva un lácteo, leva a nata. Que a nata realmente é a graxa. Vai nos aportar moito corpo dentro do combinado, vai nos aportar corpo que vai ser o que lle dé esa textura, porque imos utilizar café de filtro para facelo, que non sei se me poden acercar de atrás unha xerriña del, como eu ainda non está, fallos do directo. Que non vai ir. Entón, a base é o whisky, o de quentalo, utilízase máis ou menos cada 5 mililitros de whisky, utilízanse sobre 16 gramos de azúcar, 2 cucharadas de azúcar e un chupito de whisky para resumir, para que sea máis sinxelo de acordarse. Unha xerra de café, do vos, sí. Grazas. É un combinado moi rico, é algo que se acostumbra a facer por aí, que non está mal, pero pódese dicir que a outra versión é... Vale, sí. Algo que se acostumbra a facer é botarlle nata montada. Non se lle debe botar nunca nata montada porque cambiaríamos realmente o que é o combinado. O combinado non se debe remover, débese tomar directamente, que se mesture na boca o café ou o whisky e a nata, todo xunto e a nata moscada, entonces así é cando nos aporta o sabor moito máis... Ben, grazas. Tamén algo moi típico para que se ve nos irlandeses é o que sea de varios colores, os 3 colores no irlandés. Pero, repito, o ideal é que se mesture na boca. Conforme se vaya tomando, que se vaya mesturando na boca. Bueno, a nata non debería ser... Non pode ser nata montada, entonces temos aquí un recipiente con nata suficientemente fría, que podemos facer dúas cousas. Arriesgar e botalo así, simplemente batendo, que pode mesturarse ou non, ou senón emulsionala un pouco. Se emulsionamos, o que imos facer é meterlle aire á nata, entonces imos ter, o que imos conseguir é que non se mesture co café, pero bueno, imos arriesgar. Bueno, fixen estes dous, evidentemente o presentador ten que probar un. Así que, ten que dar a opinión para que poidades probar o resto. Senón tamén... Sí, eu penso que deberías probar e dar a opinión e despois eso servimos. O que tens que explicar, Xan, é como se ten que tomar, porque estes... Exactamente, eso é moi importante dentro dos combinados. Non se debe mesturar, mestúrase na boca. Ao mellor ao principio tes así un pelín de sabor a nata, pero despois xa no segundo trago vais introducindo o café e o whisky, pouco a pouco. Veña, vamos alá. Ti vai preparando algún máis e eu despois contoche. Vamos a removelo máis. Está moi bo. O whisky apreciase, pero non moito.
A nata quedalle moi ben. En definitiva, está moi rico. Xa o proban agora. A ver como... Bueno, xa nos dou a nota de 4. Pero si non se aprecia moito o whisky, a verdad. Non sei se os meus compañeros xa teñen algún para ir servindo. Se pode ir servindo algún. Elaboración complicada, Xan. O problema que podemos ter todos é o de mesturarse a nata co café. Ajá. É o maior dos problemas porque non pasa nada, evidentemente. Vai variar ao mellor un pelín no sabor, pero tampouco é nada importante, a verdade. Non é importante tampouco que... Pero sí que é moito máis rico, notas outros sabores, outros matices que non notarías ao removelo. É moi diferente o sabor. Pois agora, xa aquí os compañeiros Guille e Jenny Repito, ten alcohol, pero bueno, pouca cantidade. van a repartir estes irlandeses para que vostedes poidan opinar. É algo que se pide moito aquí en la lingua, o irlandés. O irlandés pídese bastante, a verdade, e gusta moito. Gusta moito. A verdade é que hai que ter en conta que este é original. É original. O original de todos os irlandeses. É dicir, que foi como realmente se fai o irlandés. Pero xa digo, o mellor de todo é eso, tomalo lentamente, que se mesturen os sabores na boca, que é onde se pode apreciar. Podemos axudarlle a esta xente que ten outros dous. Whisky. O que teño aquí, o que vos dixen antes, é o whisky. Tamén é outro xeito de facelo. Ter o sirope feito, con as medidas axeitadas, é simplemente quentalo. E terse aí para facer os que queiras. Imos a preguntar por aquí a ver que lle parece a xente, se che parece, Xan. Sí, vale. por suposto. A ver, que por aquí xa probaron. Que lles pareceu? Non, está ben. Gustoulle ese toque de nata que ten aquí, que nos explicaba Xan, co whisky, co café, con todo? Sí. Sí, está bo. Xan, está bo. Está bo, bueno. Non ten duda ninguna, Bueno, a partir desta... Con este combinado, despois alá é originario dos anos 50, polos anos 70, unha empresa coñecida de cremas de whisky, foi cando se lanzou a primeira crema de whisky, que é a empresa Baileys. Creou a crema de whisky en base a este combinado. Aproveitou o tirón daquelas deste combinado para sacar o produto. E bueno, non sei se ten a miña compañeira xa preparado o seu postre para que poidades tomar co irlandés. Non sei onde está Ana, se xa ten listo. Sí. E despois, sí. Parece que Ana xa vai a... Bueno, hai que ter en conta que os salir. dietistas están dicindo que é rico, e leva nata, a verdad? As cousas como son. Suaviza moito o sabor do alcohol, claro, senón, bueno, sería xa unha bebida bastante máis contundente. Bueno, o que non vos dixen, se me permite, Ana, un momento, que, por exemplo, eso, que se pode emulsionar aquí a nata, simplemente. É cuestión de introducirlle aire
para que non ter o problema de que se baixe a nata e se mesture co café. Era simplemente esa... Sí. Bueno, esta mañá vamos facer dous postres. O primeiro é moi fácil. De feito, eu creo que con comentalo non fai falta moito nin facelo aquí. Vamos facer un flan de queixo, que dependendo de como montemos, pode ir en tarta ou en forma de vasito, como fixemos nós. Leva produtos que poden ser todo daqui. Nata, leite, un queixo tierno, despois, iso sí, azúcar e cuajada. E cada un que adorne como queira. É tan sencillo como poñelo todo nun bolo, nun cuenco, e poñelo lume. Para 1 litro de tarta faríanos falta 750 de nata, 250 de leite, 200 de queixo, 2 sobres de cuajada, poñelo a remover e despois adornalo ao gusto. Nós neste caso puxémoslle no que é no fondo un pouquiño de mermelada de frutas del bosque e adornámolo cun pouco de nata, un arándano, unha galleta e un sirope que fixo Xan de té. É un postre así, sencillo. O que buscamos é buscar postres fáciles que poida facer calquera na casa, sen complicarse demasiado. En este caso, o máis laborioso xuntar os ingredientes. Realmente é moi fácil xuntar, poñer o lume, mezclar e o recipiente que se queira. Non ten outra cousa. E vamos pasar agora a proba. Entón van a degustar xa? Sí? Perfecto. Pois van a sacar esa degustación para que vostedes poidan probar o plato de Ana Buján, do asturiano. Agora xa non me volvo a equivocar, do asturiano. E nada, pois para acompañalo con ese café de Xan Martínez de Alareira. E nada, a ver que opinión lles merece este primeiro plato que se presentou, neste caso maridaxe de café ou con café. A propia cociñeira, Ana, pois xa vai a repartir esas degustacións xunto con Edita tamén, que lle está botando unha man. E nada, xa nos contarán a ver que lles parece. Unha sobremesa a estas horas, a verdade é que entra fabulosamente ben. Recorden que imos a ter actividade durante toda a mañá e despois pola tarde reanudamos con máis show cooking, máis cociña ao vivo. Recorden hoxe tamén concerto a 1:30 da tarde, Eladio e los seres queridos, e ás 10 da noite con un concerto moi importante que acollerá esta carpa, que se trata de Andrés Suárez. Polo tanto, pois teñen actividade durante todo este día, un día maravilloso, con unha temperatura moi agradable, que sen dúbida pois nos axuda a realizar este evento. E na xornada de mañán tamén, en domingo, durante a mañá e durante a tarde, moita actividade nesta carpa, neste Lalín con Gusto, terceira edición. Polo tanto, invitámoslles a que estean connosco, nos acompañen durante toda a xornada do sábado e do domingo. Todo o que poidan, recomendámoslles que estean aquí na carpa para non perderse nada do bo facer dos cociñeiros e das cociñeiras que temos en Lalín. Daránnos boa mostra do seu traballo en esta terceira edición, ademais centrándose nun produto moi importante para Lalín e para a súa comarca. O sector lácteo terá moita presencia nesta xornada. Xan, xa te comentaron algo as primeiras impresións do café? Que comentaban por aí? Xa podes falar. Agora sí. Pois eu fui no probar tamén, teño que dicilo. Todas as cousas que se fan hai nas que probar para saber se a xente tamén lle gustan. A min gustoume, ten ese toque alcohólico, por suposto, xa vos lo dixen, pero tampouco non é un toque desagradable, está bastante ben compensado gracias á nata e máis o café. É un sabor intenso, se se fixera con espresso sería aínda máis intenso, ten moito máis corpo, sería máis forte. Pero bueno, está gustando por aí? Non sei se alguén ten algunha pregunta para
para Xan, para Ana, pois algunha dúbida, por suposto, tamén. se quere facer algo parecido a isto nas súas casas, se quere preguntar algo, seguro que todos os secretos non llos van a revelar, pero algo seguro que lle poden Polo menos decir. intentarémolo. Intentarémolo. Exactamente. Por lo tanto, se alguén ten algunha pregunta por aí, pode facer ya. Ten unha pregunta. Laura, micrófono, todo teu. Que eu penso que se facemos isto na casa non sería moi difícil que se mesturase a nata co que é o mousse de queixo. Por esas dúas texturas se cadra mestúrase facilmente facendo na casa. Aquí non, pero non sei se o facemos nós. Que nos den o truco, queres decir, non? Eso. Ana, anda por aquí. Creo que está por atrás, non? A ver se ven Ana. Teño unha pregunta para ti, Ana. Dime. Aquí, Laura. Laura, non escoitaches antes, non? No. A ver. Temos o que é o flan de queixo e despois a nata que lle puxeches por riba. Sí, de adorno. Se o facemos nos na casa non se mesturaría facilmente. Pero para facer en copa ou querelo facer en tarta? En tarta, sí. Vale, en tarta, vamos a ver, eu faríalle como se fora un flan, un pouquiño de caramelo, botaríalle pa 1 litro de cantidad, levaría máis nata, por exemplo, sobre 750 de nata e o resto leite. E aguántache. Ah, vale. O que se trata é buscar un pouco de consistencia. Se leva Claro. moito leite, desfaise. Entón, atacar a nata. Vale, gracias. Nada. E ademais a nata sabe moi rica, o sea que non hai problema. Ti ataca a nata, non hai problema ningún. Vaiche salir máis rico incluso. Estamos. Perfecto. Algúnha outra dúbida por aí? Algúnha dúbida por aquí? Ben xa. O que non teño son dúbidas, está fantástico. Non teño dúbida ninguna. Vou traer a cervexa. Carbón, ti? Vin que utilizaches un whisky concreto para facelo combinado. Utilizas cualquier tipo de whisky para facelo? Normalmente, como o nombre indica do combinado, whisky irlandés normalmente. Este tende a ser un pelín máis dulce, por iso tamén te axuda un pouquiño máis a non agregar tanto azúcar e resulta máis rico. Non lle botas ti azúcar, máis azúcar ao combinado. Moi ben. Perfecto. Tere tamén quere preguntar. Tere. Carlos, non? Carlos Santos. ¿La nuez moscada puede ser reemplazada por canela también? A ver, la nuez moscada es una de las variantes. Se puede echar canela, incluso le echan cacao. No, por ejemplo, no es algo que sea originario de la receta. La nuez moscada es uno de los por decorar, pero también por sabor. Pero con canela estaría también muy rico y con chocolate igualmente, con chocolate puro. Sí, me gustó muchísimo la combinación de los tres elementos. Muchas gracias. La nuez moscada me da un recuerdo. Sí, por eso me gusta a mí tanto. La canela estamos todos más acostumbrados a ella, pero la nuez moscada es un sabor diferente. Da magia. Claro. Gracias. Non sei se alguén ten algunha pregunta máis. Falábamos antes do whisky, da bebida. Agora que pois en Galicia se fan todas as bebidas, non sei se existe tamén algún whisky galego, exclusivamente galego. Pois non sei, whisky creo que non, Aí xa pero te puxen nun aprieto. non temos, si, aí metedeme nun aprieto. Porque Ginebra vemos que sí, Non, pero whisky... aí xa non toca o meu campo, pero que eu sepa creo que non. Non sei se hai alguén que sepa no público, se hai algún whisky galego. Non debería. Xenebra sí, hai incluso algún vodka, pero whisky que eu sepa... Bueno, e que tes aí na man, Xan? Bueno, este era o que iba a Coméntanos. explicar agora. Que xa está aquecendo, ten que servirse frío, por certo. Bueno, este é o que vos falaba antes, o cold brew. Pero, bueno, antes de explicar o cold brew, explicareivos o que non expliquei antes, que era o café que empregamos no combinado. É o café que é un café de Colombia, que vos vou dar por aquí para que pasedes e que vexades. Aquí témolo en grau e témolo moído xa preparado para filtro. É un café, máis xa vos lo deixo nas vosas mans, xa tedes continuidade aquí de filas
Exactamente, para que o cheguedes, para que o vexades, podes coller un gran, aplastalo para ver como está de tostado, que é un dos xeitos de como se mira que un café estea ben tostado, que non estea mal tostado. É un café de Colombia. E con este café de Colombia, o que fixemos foi o combinado anterior, nunha cafetera de filtro como aquela que está ali na esquina, unha cafetera como as que temos calquera na casa, un filtro, papel e auga. E co que fixemos tamén un combinado, unha bebida que está moi de moda que se chama cold brew, que é isto que teño aquí. O cold brew, bueno, fálase que os primeiros cold brews apareceron alá polos anos a principios de século e por aí, pero o cold brew utilizábase como un método para conservar o café. É unha infusión en frío. As infusións en frío o que che fai falta é moitísima cantidade de tempo ou outros métodos para poder conseguir sacarlle o sabor ao café. E que conseguimos que nos aporta este tipo de bebidas? Apórtanos que é un café moitísimo máis doce, porque co calor o que conseguimos é sacar todos os ácidos do café. Entón aquí o que imos ter é dulzor. Ted en conta que é café. Cando falamos de que sea máis doce ou menos doce, hai que ter en conta que é café. Refírome que é menos doce, por exemplo, menos doce que un café, máis doce que un café de filtro, ou máis doce que outro tipo de café, que un espresso, ou unha prensa francesa, ou calquera cousa. Entón, vou vos dar a botella para que pasedes e para que cheiredes o café. Ora vai estar bastante intenso. É que non cheira realmente a café, cheira un olor, non sei se o identificades, un olor doce. Un olor que como cando pasas a vida dunha pastelería e vos decides que dulce cheira moi doce. Pois é algo parecido, cheira a doce e a chocolate. Despois xa vos imos pasar para que provedes. Ted en conta que é un concentrado de café. Utilízase moitísima cantidade para conseguir eso. Este, por exemplo, estivo en contacto coa auga 22 horas. E idesme decir, isto para facer na casa, non. Bueno, a ver, leva o seu tempo. Pero é unha bebida exactamente, está moi ben para o verán, para tomalo en verán. Pódese tomar mesturado, pódese tomar diluído en auga, mesturado con leite, que imos probar agora dentro de un pouco. É unha bebida moi rica. E temos aquí varias cafeteras. Si os chupitos, si. Xa vos van pasar agora. Este é un dos métodos para facelo. É simplemente auga e café, non hai outra cousa. É un café moído, unha moenda bastante grosa, casi como azúcar moreno, e ten que estar en contacto, é unha maceración, ten que estar en contacto coa auga. Dependendo do tempo que estea, vai nos sacar un sabor ou outro. É como se faz unha extracción de café, ou se botar máis café ou máis auga, imos ter diferentes sabores. Pero, iso sí, máis doce que un café de filtro. Estes serían dos métodos, e digo, é simplemente un filtro cheo de café e a auga. Isto pois na mañá, o sea, non vale ainda para tomar, pero bueno, mañá igual xa temos unha bebida un pouquiño máis formada e máis doce, porque conseguimos que os azúcares todos do café que se vayan diluindo lentamente e vayan formando a bebida pouco a pouco. E o método que máis me gusta, pero tamén son lentos, aquí o de rapidez, nada, é este. Isto é unha cafetera de goteo, chamanlle cold drip, é dicir, é unha gota que cae aproximadamente cada segundo dun depósito, ou incluso o fan con xeo, e vai caendo gota a gota. Esa gota a gota vai humedecendo o café e pasando por toda a pastilla. Non sei se se aprecia, pero na cima da pastilla de café temos un filtro. Ese filtro o que fai é dispersar a auga por encima da pastilla toda para que se estenda por todo o café. E por debaixo temos o mesmo, un filtro, e vai filtrando pouco a pouco. Que conseguimos aquí? Aquí, máis ou menos, cada 100 mililitros unha hora sería o que conseguimos, pero conseguimos unha bebida moitísimo máis doce, moitísimo máis rica. Nesta, por exemplo, o que se acostumbra a utilizar son cafés de Etiopía. Os cafés de Etiopía teñen a característica que son moito máis afroitados, máis florales, e, por exemplo, a semana pasada, facendo probas para aquí, pero, bueno, era inviable para tanta xente facelo aquí, estivemos probando un de Etiopía que, ao final, o regusto que tiñas era melocotón.
Parece curioso, parece extraño, pero sí, sabe a melocotón o café. Probábalo e era como que metía un melocotón na boca. Era impresionante, a verdad. Pero son outro tipo de cafés. Aquí imos utilizado de Colombia e imos notar notas máis achocolatadas. Xa tedes os chupitos por aí, é un concentrado, xa digo, ten máis cafeína que un café normal, pero bueno, tampouco é nada excesivo, pero sí que ten máis cafeína, porque a cafeína é soluble en auga e canto máis este en contacto co café, máis se vai a diluir a cafeína. E agora... Decías que se necesitaba moitísima cantidade de café para facer o concentrado que a xente pois está experimentando como é, pero canta cantidade. Para facer esa botellita que está salindo por aí... Non sei canto ten aí, pero aproximadamente utilizanse 150 gramos de café cada litro. E dese litro sacas 800 mililitros. O sea, tes unha merma porque queda moita auga acumulada no que é na pastilla de café. De feito, claro, é como cando faz café na casa. Esa pastilla está impregnada de auga e ten un peso moito maior. E necesítase, en comparación con outro tipo de métodos, como pode ser expreso, ou unha de filtro que emprega aproximadamente 70 gramos, 60-70 gramos, é moitísimo máis elevado a cantidade que se emprega para facer este tipo de cafés. E decías que nunha hora filtra 100 mililitros. Vai gota a gota, a gota cae aproximadamente cada segundo. É moi lento, pero bueno, a min que me gusta o café, a espera merece a pena. A espera merece a pena. Non é para xente ansiosa. Non. Se o queres tomar para hoxe, non. Tens que pensar en tomarlo para mañá. Perfecto. Pois a xente xa o está probando tamén por aí. Non sei que vos parece. A ver, é un concentrado. Iso despois, combinado con leite ou con auga ou con algún tipo de... con alcoholes incluso, varía moitísimo o sabor. Digamos que é unha base para realizar calquer tipo de combinado. E non sei se vos gusta. E agora imos facer, non sei se me poden acercar a bandexa para facer o meu combinado. Necesita un encargo aí, Xan. Bueno, eu vexo que hai moita xente de pé e que hai algún sitio por aquí libre, polo tanto poden ocupar os sitios. Bueno, agradecemos tamén que non se reserven os sitios, porque como hai xente de pé, pois que os sitios sempre estean ocupados, pois eso, que non haxa reservas de lugares. Polo tanto, os sitios que están libres poden ser ocupados por xente que así o queira, porque hai moita xente de pé. Xan, cando queiras. Outra... agora sí que se vai máis, teñen razón. Outra cousa que iba a decir é por que o café non se deixa enfriar. Porque non vale, porque a bebida é diferente. O de coller ese café e deixalo enfriar. Porque o café vai se oxidando co paso do tempo. O oxidarse vai a cambiar completamente o sabor e non vai ser un sabor agradable, vai ser un sabor máis astringente que non vai ser tan potente. O que sí que se pode facer con xeo nunha cafetera deste tipo no fondo e sí que conseguiríamos unha bebida similar. O problema é que ao aplicarlle calor sí que van a salir todos os ácidos do café e non vai ser a mesma bebida. Bueno, e agora vou a facer o combinado que vos van pasar ahora. Un momento, disculpade, que faltanme... que se nos olvidaba o ingrediente base. Un dos ingredientes bases. Bueno, o que imos facer aquí é emulsionar o leite en frío. Que é iso de emulsionar o leite en frío? É introducirlle é o mesmo que facer a nata. É algo similar, pero con leite. Que queremos conseguir con eso? Outra textura. Unha textura moito máis suave na boca. Unha textura que sea moito máis, que che faga salivar, unha textura moito máis rica. Esa textura conseguímola con leite moi frío. Bueno, xa lle vou agregar o sirope para non... Este é o sirope que lle imos aplicar para endulzar un pouco o combinado. Este é un sirope de chocolate e té negro.
e a parte de azúcar. Este xarope que nos vai dar son esas notas de chocolate que lle pode faltar a isto para parecerse a un frappe. Un frappe é un café helado, café con leite helado, hai frappe de cappuccino, frappe de café, sería un café helado. Entonces agregamos unha parte do sirope e despois o que imos facer é emulsionar. Se vos fixades, se vos quedades coa marca na que está o leite, despois ides ver que vai doblar o volumen, simplemente con un batidor deste tipo ou con isto. Conseguimos unha textura que despois ides ver. Ora o que estamos facendo é introducindo aire. Sería algo similar ao que empregamos para facer nas cafeterías coa lanza de vapor cando quentamos o leite. Cal é a diferencia? Cando quentamos o leite na cafetería, o que facemos é agregarlle vapor e calor. Con eso o que conseguimos é que o leite sea moitísimo máis doce que cando o facemos nos na casa que o quentamos nunha pota ou no microondas. E por qué? Porque o que, así a grosso modo, o que conseguimos é separar as moléculas da lactosa, as moléculas da lactosa, non sei se o dixen ben exactamente, conseguimos potenciar a lactosa, activar a lactosa moitísimo máis, que é o que lle aporta o dulzor real ao leite. Mediante o vapor e a presión que exerce, de aí que aquí lle agregáramos o azúcar, o sirope, neste caso. Ben, como podedes ver, doblou o tamaño e é unha textura impresionante. Non sei se se ve desde aí que ten moitísimo brillo e parece nata montada. É importante para conseguir facer isto que estea moi frío o leite e incluso frío o recipiente. Conseguimos algo así. Que é unha textura moi cremosa. A cal lle imos agregar o café. E ides ver que a moito supoño que non vos gustaría o chupito de café porque resulta moi forte e sen azúcar, que estamos todos moi afeitos. A tomalo con azúcar resulta moi intenso, a verdade. E aquí non debería facer falla case colocar para que non se mesturara, algo mesturouse, pero non, aquí dá igual. E agregamos chocolate en polvo. Este é un combinado para tomar frío. Cando vos lo poñan, quero que probedes primeiro a crema, que notedes esa textura, o sabor que ten, que é un sabor doce, que se desfai na boca, é un sabor moi agradable. E despois removedes e probades todo xunto, que aí é xa onde se forma o que é en sí a bebida, que é unha bebida propia para verán, unha bebida fría, unha bebida moi rica, a verdade. Non sei se xa están preparando algún para servir. Penso que sí, que xa están traballando nelo e xa van a poder servir enseguida. Despois o que teño aquí é azúcar glass. O azúcar glass tamén se pode empregar para emulsionala. Que conseguimos co azúcar glass? Aportámoslle dulzor e co almidón que leva o azúcar glass, o almidón é un espesante, e imos conseguir tamén que a nata, que o leite se creme moito mellor, que quede moitísimo máis denso aínda. Non che aporta un dulzor excesivo, porque o azúcar glass non é todo azúcar, pero sí que che vai dar textura. Textura sí que che vai dar. Sacar esa crema da leite, pois eu pensaba que era preciso unha máquina das que tedes nas cafeterías, pero vexo que con esa pequeniña é suficiente. Podelo facer en quente ou en frío. Isto, por aí adiante, véndeno como un capuchinador. Isto. Como un? Capuchinador. Capuchinador. Para facer capuchinos, chamanlle así. Eso sí, o que hai que ter en conta é conseguir a mínima cantidade de burbullas de leite, ou burbullas moi pequenas, microburbullas, que sea que así, o que consigues é que na boca
non notar tanto aire, notas máis a textura do leite. Perfecto. Combinados de café. Estábamos máis acostumados a ver combinados de bebidas alcohólicas, pero combinados de café, pois, ou non se denominaban así ou se veían menos, non? Os combinados de café non se ve tanta, a verdade é tanta. Son normalmente combinados con bebidas alcohólicas, con destilados, pero de café, desde que comezou o mundo barista e se comezou o tema dos campeonatos aquí en Galicia, xa fai uns cuantos anos, empezouse máis a promocionar o tema dos combinados de café, tanto de corrientes europeas, como pode ser os frappes, que son máis de zonas máis cálidas e incluso de zonas máis frías. A servir xa. Para que vexades, atrás quedaron bastante mellor cos meus, que non se lles mesturou, tiveron máis cuidado. Sí. Tiveron máis cuidado, puxeron a cuchara e non se mesturou. Non hai tanta tensión. Aquí, diante da Exactamente, xente, aquí é hai moi máis diferente. tensión, non? Bueno, que quero é iso, que probedes primeiro a crema sola e despois que removades. E que probedes a ver se vos gusta. E agora en breve a miña compañeira empezará co súa proposta doce. E isto é café, non é descafeinado, porque No, cada vez tamén isto é café. nas cafeterías estáse vendo cada vez máis xente pide descafeinado tamén, non? Sí, piden descafeinado. Ahora mesmo podese dicir que hai descafeinados moi bons, dependendo tamén do descafeinado, como se lle extraiga a cafeína, pode ser de mellor calidade ou de menor calidade. Hai diferentes formas de extraer esa Hai diferentes cafeína. formas, podenos quitar con ácidos, podenos quitar con auga, podenos quitar de moitos xeitos. Entonces, claro, se lle quitas a un café a cafeína con auga, vai ser moito máis sano que empregues produtos químicos para quitarlle. E tamén vas conseguir conservar máis a esencia do sabor dese grande café, que é a diferencia. Para que vexades que o que lle introducín foi aire, estades vendo os meus que se están desfacendo, que está salindo aire para arriba, e estáse desfacendo a crema. Claro, a crema non dura moito. Non dura con algo así, co que temos atrás así, que é unha batidora máis grande, xa preparada para eso, pero con isto non dura tanto. Perfecto. É para poñer, para servir e tomar. Pero bueno, o que intentábamos xogar con hoxe era con texturas, como a de antes, que era a nata fría, o café quente, a textura densa da nata, o líquido do café, e notar a mestura na boca. E aquí é algo similar. Temos texturas, que era co que intentábamos xogar tamén. Perfecto. Pois non sei se Ana xa pode presentar o seguinte plato, a seguinte sobremesa. Dámoslle paso a Ana que nos explique un pouquiño cal é o seguinte plato. Despois voltará Xan tamén. Bueno, como se trata de promocionar un pouco os produtos da terra, este ano cambiamos. Vamos facer un postre a base de leite, e neste caso con ginebra. Por que ginebra? Porque temos na comarca unha ginebra premium, para que non sepa. Vamos facer un bizcocho de chocolate, o que pasa é que a presentación de cara ao público vai ser en magdalena. Con unha peculiaridade, os que teñen almendra van ter un pouquiño de ginebra para que o poidan tomar os maiores. Sin almendra son pos pequenos. Bueno, o postre é moi sencillo, o máis complicado da repostería é xuntar todo o que leva. Despois faise nun periquete. Neste caso, usaríamos mantequilla derretida e azúcar. No caso de querer traballar con mantequilla enteira, tería que estar un pouquiño blanda e habría que mezclara ben co azúcar hasta conseguir que doblara casi de volumen, como se quedara unha mayonesa, por dicilo así. Isto é un pouco de vagos, entonces eu xa derretín, que acabo antes. Pero iso é todo práctica. Hai que traballar un pouquiño a mezcla para intentar que se desfaga un pouco o azúcar, e que non é fácil. Pero eu, para que vexades, vou non facer a mão para que calquera persona poida facer este postre. Non é complicado. Vale, a continuación iríamos añadindo os huevos, un a un. Eso é importante. No momento que a masa adquira un de todo, botaríamos o seguinte.
A repostería non é complicada, o máis complicado é xuntar todo e recollelo todo ao final, pero a verdade é que ao final vale a pena. Sobre todo se ter lapeiros na casa. Se hai alguén que teña algunha pregunta... Pasolle o micrófono. Non hai ningunha pregunta por agora? Está todo claro, Ana. Podes seguir que está todo claro. Que suerte. Temos que ter conta da orde dos ingredientes que vas mezclando ou pode ir Polo un antes? momento sigo con azúcar, mantequilla e vou añadindo os huevos, un a un. E cal é o motivo de engadilos a un? Que adquiran, ao final, a textura do bizcocho é distinta. Saberedes, vai quedar como máis esponjoso, distinto. Non queda un bizcocho compacto. E aparte de que este bizcocho ten outra peculiaridade. Todo o mundo está acostumbrado a facer na casa bizcochos con levadura, royal, bueno, o que coñecemos todo o mundo. Nós vámoslo facer con bicarbonato. Con bicarbonato. Antiguamente non había levadura desa. Claro. Vale. A esta mezcla poderíamos botarlle algún tipo de aroma. Neste caso vamos a usar vainilla. Co chocolate queda moi ben. Pero, bueno, quen lle gusta a naranxa, o limón, admite casi calquera. O chocolate en xeral é moi agradecido, vaille ben a todo. E quedalle moi ben, por exemplo, neste tipo de bizcochos. Se o fai calquera na casa e lle bota frambuesas no bizcocho, templado, Tamén ben. está buenísimo. Vayan tomando nota, Vale, isto xa estaría. Simplemente mezclalo. Vale. A seguinte parte do bizcocho sería coller nun pouco leite, vamos a botar unhas gotas de limón. O que queremos realmente é cortar o leite. Isto nun par de minutos o que vai facer é que vexamos como se foran grumos no leite. Pero ten o seu porqué. Vamos a ver, este bizcocho vamos a botar bicarbonato en vez de usar levadura. E o contacto do leite cortado que estamos facendo co bicarbonato é o que lle vai dar unha esponxosidade ao bizcocho distinta. Ademais é un bizcocho agradecido, que na que o deixes hasta o día seguinte aguanta moi tierno. Vale. Ahora iríamos añadindo a fariña, e habría que traballarlo despacio. O que se intenta nos bizcochos sempre é que unha vez que o metemos ao forno que non baixe. Se lle damos moita caña, ao final o aire que colle o bizcocho vai no perder. Entón sempre traballar despacio. Que ao final tardas un minuto máis, tampouco é tanto que perdas. Vedes, xa está. Vale, ahora a seguinte parte. Vamos a añadir, en vez de levadura, nos vamos a añadir bicarbonato. E para que o bicarbonato faga a súa función, o seguinte que lle vamos a añadir é o leite cortado, que simplemente é leite con as gotas de limón. Que non temos limón, vinagre.
Vale, e agora aquí aparte temos un pouquiño cacao diluído en agua templada, simplemente. E vamos ir mezclando parte de cacao, parte de leite cortado e hasta acabar o bizcocho. Mentras sigue Guilla a repartir ese combinado de café de Xan, a súa última proposta desta xornada, 3 presentou en total. Bueno, unha era a base do segundo combinado. Este ano non nos decantamos por servir café quente, porque está o día, a verdad, que dá gusto. Sí, a verdade é que é un día de primavera. Primavera. Sen dúbida. Parece o ano pasado, que era xuño. Bueno, creo que ahora imos repartir o postre de Ana. A modestia de Ana que dixo ao principio é un postre moi sinxelo, sí, pero ten o seu tempo, require o seu tempo. O que máis leva é xuntar todo. Despois logo se fai. E o mellor de todo é topar quen fregue todo. E agora o chocolate misturado con auga, decías, non? Sí. Neste caso, nos usamos un cacao puro. Cacao puro. Sí, pero para que non teña, pode usar igual a tableta de chocolate de fundir. Ajá. Eso non ten problema. A repostería o que ten é que dache moito xuego. Se non tes unha cousa, cámbiala por outra. Que non tes bicarbonato, levadura normal. Nos no café temos lo máis complicado. Hai que ser unha muller con recursos. Non... Bueno, pois aquí tedes o complicado do bizcocho. Eso é o complicado. Agora, verter no molde e o traballo fai no forno, non? Sí, 180 grados, pode ser aproximadamente unha hora polo grosor. 180 grados, unha hora. É un bizcocho que incluso se se quere rellenar, ou facelo en forma de tarta, podelo rellenar polo medio, podelle poñer por riba, o que queiras. Para desayunar. Pois nada, ao forno, o dito, 180 grados, en unha hora temos o biscoito feito. Bueno, non neste caso, para que o pudera probar todo o mundo, lo fixémolo en molde de magdalenas. É un bizcocho que podedes ver non queda seco, por dentro é moi jugoso e non está borracho. De aí que calquer persona poida tomar. E despois diferenciámoslo de dúas maneiras. Que a parte de arriba, a nata. Neste caso, a dos maiores, pois aproveitamos que hai unha ginebra da comarca nova, unha ginebra premium, botamos unhas gotas. A ver, que isto é un pouco a gusto. Que non queira máis fuerte, máis fuerte. Hai que dicir que esta ginebra, a hora de tomala, ten moitísimos sabores. Entonces, combina moi ben tanto ca frambuesa como co chocolate. E despois, a maiores, fixémola sin nada por máis cativos. Que, de feito, por favor, se leva almendra por riba, leva alcohol. Tede cuidado. E o resultado é este. Tede cuidado os maiores de non darlle aos nenos. Eu non me fago responsable. E falabas da ginebra, e ademais esta ginebra, se antes falábamos de whisky galego que non sabíamos se existía, esta sí que é galega e de aquí ao lado, non? É de Pazo de Cascaxide, en Silleda. Aproveitan botánicos da zona, agua da comarca, é unha ginebra premium, e por que non promocionar algo de aquí? Por suposto, xa que estamos traballando con produto local, non? Pois eso tamén é. Pois xa están preparadas para... Sí, xa están empezando ahora a pasar. Poden dar a súa opinión tamén xa cando queiran, non? Algúnha xente pois xa está degustando este biscoito. Non sei se hai algunha pregunta por aí para Ana. Xa colleu a fonte, xa se pon ela a repartir.
No, para él no. Para él sin almendra. A unha sobremesa non se lle di que non, sempre apetece. Sí. Vale. Tome, bolígrafo teño eu. Que non quede ese autógrafo por un bolígrafo. Moitas Aí está, gracias. o artista que firme para o recordo. Un aplauso para eles. Moitas gracias. Ah, sí? Imos a ir despedindo este Es diferente. primeiro show cooking de maridaxe con café, Con nuez moscada. con Xanda Lareira, Sí. con Ana Buján, do Es moi restaurante asturiano, Mejor que Canela, que para estamos seguir acostumbrados disfrutando aos chocolates. de máis cousas que nos trae esta terceira edición de La Lin con Gusto. Agora, cando este libre Xan, Claro, sería difícil. vamos a despedirnos del. Tamén Sí, sí. xa está case que Muchas libre gracias. Ana Buján, xa ten a bandexa case baleira. Xan, imos chegando ao fin desta Bueno. xornada. Pois agradecervos a todos que viñerades a vernos. Espero que vos gustara todo, que vos gustaran estas novas, bueno, novas e non tan novas, que o irlandés non é nada novo, pero o col briu e máis o combinado frío, espero que vos gustara moito, que disfrutarades, tanto como fixemos nós, e darvos as grazas, nada máis. Ana, faltanos Ana. Un aplauso para Xan. Ana, imos por aquí polo backstage. Estás por aquí? Isto de ter dúas portas. Podes despedirte da xente. Bueno, dalle moitas gracias a Lalín, a xente que veu xe a vernos. Espero que vos gustaran o que fixemos, que aproveitedes un poquinho do que vos explicamos para probar a facelo na casa, e que o ano nos dedes ideas do que queredes que fagamos. Nos encantados, sin problema. Gracias hasta o ano, e gracias a Juan e a toda a xente que está no backstage botándonos unha man. Sí, que salgan, por certo. Por favor, a xente do backstage que estivo colaborando pode salir por aí para recibir pois ese aplauso de agradecemento de toda a xente. Edita, Bueno, Edita, Os chicos. os rapaces tamén. Guille, Jenny, podedes salir por ali. Agora sí que xa están todos. Guille e Jenny, que se non estiveran eles atrás axudándonos, non daríamos tampouco feito nada, a verdade. Talento local, eso é o Lalín con Gusto. E durante toda a fin de semana seguiremos tendo talento local. Moitísimas grazas. Grazas a vos. Moitísimas grazas. E digo que continuaremos porque en nada, en 5 minutiños, como moito 10, preparamos aquí, limpamos todo e en 10 minutos continuamos con Lalín con Gusto co cociñeiro invitado desta edición, con Luis Beira, un restaurante con estrela Michelin, Árbore da Beira, é o que dirixe o chef deste restaurante, e que tenemos a oportunidade de disfrutar con el do seu bo facer. Recuerden esa estrela Michelin de Árbore da Beira. Luis Beira estará connosco en 5 minutos, como moito 10. Estamos de volta nesta terceira edición de Lalín con Gusto. Moitas grazas.